Ola, moi boas. Estas con Tania Veiga, de danza profesora de danza malinqué, e vou te ensinar neste e nos sucesivos vídeos movimentos que estamos facendo en clase para que poidas perfeccionar se si estás vindo a clase ou traballar con nós. Antes de comezar, revisemos a nosa postura corporal. Pese en paralelo, abertos o ancho das cadeiras. Queres que os teus xeonllos caían enriba dos teus pés, que nin converxan, nin se separen, faraste daño se é así. A túa pelvis, que en posición neutra, e por si non sabes cal é a túa o teu neutro, facemos un exercicio. Levas a pelvis cara adiante todo o que poidas, cara atrás todo o que poidas, e nun punto no centro será neutro, a nivel de peito igual, Peito neutro daquela, primeiro metes peito, logo sacas peito, nun punto medio estará o teu neutro, e os hombros un chisco rotados hacia atrás, por se si acaso se checan A coronilla do, da cabeza que le o teito. Repasamos a nosa posición outra vez. Pese en paralelo, é o canto de fora, eh? o que ten que estar en paralelo. Pelvis neutra, peito neutro, brazos relaxados ao lado dos costados. E empezamos con movemento, Movimento. Tens que ter as pernas flexionadas para poder facelo. E vai talón. Dereito, volve, esquerdo, volve. Dereito, volve, esquerdo, volve. E sinxelo. Non queres que o teu talón sexa tímido. Non queres un pé tímido. Queres ter o ben presente e para eso necesitas mandarlle enerxía e estar flexionada, se non tampouco ter rango de movimento. Un, dous, tres, catro. Un, dous. Non hai distintas alturas tampouco, ou seja, estou en flexión e estou sempre en flexión. Non me movo para arriba e para baixo. Si? Sí? Un, dous, tres, catro. Un, dous, tres, catro vale? Vamos a ver que fan os brazos, colocaos en forma de W, e vas a aletear, <laughs> un, dous, tres, catro, un, dous, tres, catro, e algo así como se quixeras botar area por detrás de ti co canto da man, e o antebrazo e a man funcionan en forma de pala ou seja, a man non está morta Un, dous, tres, catro Un, dous, tres, catro Un, dous, tres Todo xunto Sería esto que ves moi amodiño Un, dous, tres, catro. É dicir, cada vez que pisas e traes o pé de volta, as palmas suben. Unha, dúas, tres, 4, Unha, dúas, tres, 4. Un, dous, tres, 4 Un, dous, tres, 4. Un, dous, tres, 4 Un, dous, tres, catro. Cuidado que túa pelvis aí, que era en posición neutra. Un, dos, tres, cuatro. Vale? E hai peito neste movimento. Necesitas ter o peito adiante e atrás, ese movimento que estás vendo. Pero axudan moitos brazos. Cada vez que subo palmas, os homoplatos entran e xa me empuxan o peito. Eu doulle máis intención controlando o peito, pero a coordinación é sinxela, ou sexa, vai uniforme todo o corpo, eh, vai dunha forma coerente. Nos colocamos pelvis neutra, e aí con peito, non ten por que ser moi grande, eh? Un, dous, tres, cuatro. Estos son movimentos que estamos facendo para casa. Con cotón. Quintín, cotón, cotón, con cotón Quintín, cotón, cotón, con cotón Quintín, cotón, cotón, cotón Sí, aí estaría a percu, máis ou menos Pois pues esto é todo Pois pues nada, eh, vexote na próxima semana Comparte este vídeo se si queres que alguén lle pode ajudar E nada, que estés moi ben, que teñas unha moi feliz semana Tabor!